O BNG de Boiro pide ao goberno local que dé a parroquia de Bealo o suministro de auga. Os veciños levan semana recibindo a auga en camións cisterna. Este verán, o igual que en anteriores, os preto de 2.000 veciños e veciñas da parroquia boirense de Bealo están a recibir a auga en camións cisternas. Membros do BNG de Boiro achegaronse esta mañá ata a zona para denunciar esta situación. Eh, Hai unha normativa da Comunidade Europea que no 2018 todos os núcleos de población deben estar dotados con todos os servicios e vealo, precisamente, carece de un dos servicios esenciales a propia normativa di que non se poden crear novos núcleos nin se poden ampliar si se carece eses núcleos dos servicios esenciales como é a agua. Vealo non é un dos servicios ou un dos dos núcleos novos, nin de nova creación, sino que é un dos núcleos máis antigos do Concello de Boiro e, polo tanto, debía ter xa hai tempo o servicio esencial como é a agua. O BNG pide ao Executivo Boirense que continue a dotación da traída de auga nesta parroquia, que xa no anterior goberno bipartito fora executada na primeira fase, quedando prevista a conexión para realizar a segunda fase na Ponte de Brea. Há un proxecto para meter a auga da traída a, esta, a este lugar. Xa era un proxecto que tiña o bloque cando, cando estaba no, no goberno, que por, por mandato do, dos veciños non, non continuar no, nese, nese goberno e, polo tanto, non se, non se continuou ese proxecto e era un deber e é unha responsabilidade do actual goberno do PP de Boiro que xa, xa non é esta a primeira legislatura, repito, xa é a segunda legislatura, levan seis anos no goberno e non se acordaron eh, dos veciños de Bealo para nada. Pensamos que é unha, unha, un abandono destes, destes veciños que non o, o merecen e... Eh, Destacar tamén que no no último pleno que tivemos o o 20 deste de mes de xullo, aprobouse unha unha moción por unanimidade para que a auga chegara aos aos veciños de Bealo, que repito, o o goberno do PP tamén apoiou e o que demandamos é dende o BNG de Boiro que ese acordo unánime non caia en saco roto. Dende as filas nacionalistas piden que se vote mando o remanente de tesourería para realizar esta e outras necesidades veciñais. En que Presumir de que na caixa a final de ano queda un millón de euros non é ser cousa de vos xestores. Os veciños teñen unhas necesidades, xa se xan máis ou menos básicas, e hai que cubrirlas. Os cartos, o que sobre, é vos solamente para os bancos un concello que non satisface as necesidades de todos os seus veciños, un goberno, uns políticos que non satisfacen esas necesidades, non fan falta. Para para cobrar impostos, e eh, tapar baches chegan os os funcionarios que temos no concello